Nestes 100 primeiros días de goberno, o Concello de Boiro realizou un eficiente traballo de planificación para xerar as bases das principais liñas de traballo que rexerán a actual legislatura. Unha vez instaurado o reparto de áreas e a toma de contacto dos novos concelleiros, as prioridades do Executivo foron a aprobación do orzamento municipal e a estabilización do persoal municipal. Neste sentido, no primeiro pleno da legislatura saiu adiante o presuposto de 2023 e o Goberno traballa xa no do próximo exercicio para que poida entrar en vigor unha vez comenzado o ano. Un documento importantísimo que tuvemos atragantado a anterior legislatura por falta de apoios políticos e que, nestes 100 primeiros días pois acabamos de aprobar unha aprobación inicial dos presupostos do ano 23, non? Pero, así como acabamos de aprobar do ano 23, xa demos comenzado os do ano 24, estamos traballando xa nos do ano 24, a nosa intención é aprobalos ahora nos vindeiros meses para empezar o ano 24 xa cos novos presupostos do ano 24. En materia de persoal, tras concluir o proceso de estabilización, o Concello traballa xa na actualización da RPT. Aprobouse tamén unha oferta pública de emprego, na que se convocan 8 prazas. Tamén acabamos de aprobar a oferta de empleo público do ano 2023, como xa anunciamos fai un par de semanas, donde vamos a convocar 8 plazas, 4 de policía, unha de auxiliar de policía, unha de técnico de contratación, un de conserxe mantedor e un de educador ou educadora social, non? Tamén estes 100 días traballamos por algo que levábamos tamén tempo e que non buscaban os seus apoios, que era a asignatura dun convenio ca GABS, non? Para que todo ese persoal da policía local pois os exámenes os puderan facer na academia e co trastorno que para nós un concello como o noso, non? A aposta pola formación e a creación de chan industrial son outros dos retos que se marca o Goberno para a presente legislatura. En materia de investimentos, o alcalde destacou a importancia dos fondos Next Generation, que permitirán proxectos tan necesarios como a ampliación da Casa de Cultura da Cachada.